Trátase dunha das citas deportivas marcadas en vermello no calendario do municipio. Falamos da Mini BTT Concello de Ribadumia, unha proba que acada este ano a súa 7ª edición e que se vai celebrar este domingo no campo de fútbol de Leiro. Na xornada agárrase a participación de máis de 400 ciclistas. Esperamos sobre 450 participantes. Temos diseñados 5 circuitos según categoría, según teñen máis dificultad ou menos dificultad, con alternativas todos. A proba está organizada polo Club Ciclista Ribadumia e conta coa colaboración de, entre outros, o Concello e a Federación Galega de Ciclismo. A rapazada que vai participar ten entre 4 e 14 anos, dividida en distintas categorías, cun circuito adaptado ás súas necesidades. O objetivo principal vai ser que os nenos disfruten e que aprendan dos obstáculos que lle temos postos por aquí, cada obstáculo con a súa alternativa para reducir a dificultad e para que os nenos que están máis preparados pois que poidan disfrutar e os que menos que tamén o pasen ben. O circuito máis pequeno será sobre 500 metros e despois o máis grande sobre 1,8 km, ao que os nenos darán botas según a edade deles, non? Na presentación da proba salientaron que esta Mini BTT vai mellorando ano tras ano, gañando cada vez máis peso no calendario deportivo da zona. Somos conscientes de que cada ano queremos mellorar cada un dos eventos e este ano optamos a que, como mínimo, manter o mismo nivel de anos anteriores. Si podemos, evidentemente, melloralo, que eu creo que estamos no camiño de melloralo. Por lo tanto, felicitacións, seguir apostando polo deporte. Ribadumia ten que apostar polo deporte, estamos facendo esforzos para que precisamente o deporte de Ribadumia sea un dos atractivos máis importantes. O Club Ciclista de Ribadumia conta ademais cunha puxante escola que non deixa de medrar. A esta proba de feito vai aportar alrededor de 60 nenos e nenas.